Onte na Coruña a causa dunha enfermidade hepática que viña padecendo dende hai tempo. Os restos do director de ballet e coreógrafo galego máis coñecido saían esta mañá dende a Coruña para ser incinerados en Vigo entre as mostras de dor dos membros do ballet que el creou e dirixiu. Da necrópole santiaguesa oficiouse a oración fúnebre a que asistiron a maioría dos integrantes do ballet Rei de Viana que el fundou en 1949. Unha doenza hepática acabou coa súa vida aos 72 anos, despois dunha traxectoria colmada de premios e recoñecementos a nivel internacional. A aportación máis destacada do coreógrafo foi dignificar e exaltar as bellas danzas galegas, converténdoas en expresións estéticas con validez universal. Y vete allí a ver que sea cuestión de pasaportes, de visados o cualquier tantaría de esa. No. Me viene a la secretaría a dime que era unha cousa persoal que tiña que falar comigo. Bueno, voume para lá. En cuanto chego, dice, bueno, mire, tengo que comunicarle a usted en nombre de nuestro gobierno que no vemos con buenos ojos el que vostede, pois, teña uns tratos tan íntimos e unha relación tan cordial con as casas de España en Nueva York, porque non sei se sabrá usted que todos estos son exiliados. É xente que non ten relacións, e, en fin, isto non se vai ver moi ben, e tal. Bueno, chamándome un pouco a atención que eu rectificase. Entón, pois a min, que son un home que non teño pelos na lenga cando teño razón, pois lle dixo, mire usted, eu teño un contrato como artista que di que teño que actuar durante 3 meses en Nueva York. Eu viñen a Nueva York a ofrecerlle ao mundo o arte da nosa terra, pero por encima, primeiro que ese mundo, están os meus compatriotas. Foi tal a paixón vertida polo bailarín que o ballet galego non voltou só daquela primeira aventura norteamericana. Centos de exiliados retornaban así por primeira vez a Galicia tras a Guerra Civil. E aquelo foi un feito dunha emoción que non poderei olvidar en toda a miña vida. Foi españoles que estaban lexos da súa patria, que cando puxeron os pés nela, pero choraron de emoción, de gratitude. Bueno, pois estos homes fixeron en moitas partes declaracións que están nos nosos archivos, que son belísimas, porque decían en todas as súas declaracións que habían volto a España polo espírito que lles había levado o ballet gallego. Xosé Manuel Rei de Viana fundou o ballet galego en 1949. Realizaba deste xeito un bello soño persoal nunha España integrista que non vía con bons ollos o feito de ser bailarín e varón. Os comezos non foron doados. Vinculaban e siguen vinculando moito os bailaríns co afeminamiento. Sí. Isto é un error tremendo, porque precisamente o bailarín, o home que baila, si deixa de ser home cando baila, non é bailarín. Naqueles intres, pois, a xente me chamaba tolo, iluso soñador, que donde iba a formar un ballet gallego si non tiña nin Hinskis, nin Paulovas, nin Stravinskis. E incluso chegouse a decir que as rapazas facendo ballet perdían a súa virxinidade. Desde o principio, o ballet galego Rei de Viana rompeu coa tradición posta en escena dos grupos folclóricos e converteuse nun punto de referencia musical. Ademais de recuperar os sons tradicionais do folclore galego e o vestiario da época, o espectáculo do ballet sempre buscaba ir máis alá.
Se cadra, Xosé Manuel Rei de Viana imaginouse como o antropólogo da danza galega contemporánea. Se mostraba a verdadeira esencia do noso povo. Todo aquilo estaba enterrado no noso povo. E a miña desesperación, que ainda sigue sendo desesperación, é que tendo aquela riqueza, enorme riqueza, ninguén se hubiera preocupado de decirle ao mundo, e aquí está. Pero non só foi un rupturista estilístico. O fundador do ballet galego presumiu sempre de ser unha persoa fondamente vinculada ao sentimento galeguista e coa súa actitude fomentou a evolución doutros. Na memoria deste país queda inscrito o berro de Rei de Viana durante o acto en que lle ían impoñelo Pedrón de Ouro na, por aquel entón ruinosa, Casa de Rosalía en Padrón. Entón, pois foi precisamente no ano 69 na entrega do Pedrón de Ouro a Totora, a María Vitoria Fernández España, cando enrabiei, porque nun momento despois da entrega do Pedrón vou a entrar na solaina do lar de Rosalía e me dice don Ramón Otero Pedrallo: Cuidado, Rei de Viana, deixe que salga eu porque se estamos os dous vens abaixo. Sí, Esa frase dentro de min foi unha convulsión tremenda. Estiven rabioso todo o tempo. E, bueno, pois chegou o momento do xantar e, pois, falou un, falou outro, todos falaban de María Vitoria. Entón, o secretario do Pedrón de Ouro dixo, bueno, pois ten a palabra o Pedrón de Ouro máis xoven, que é José Manuel Rei de Viana. Entonces vai cerrar o acto. Levanteime e dixen, pois eu de María Vitoria xa non teño que dicir nada, porque aquí a xente xa dixo todo. Pero como teño que consumir o meu turno, vou falar doutra muller. Doutra muller que todos nós estamos utilizando o celular para facer discursos, para impoñernos con decoracións, para concertar xantares. Pero mañán ningún de nós se acorda de Rosalía. Non temos vergonza. Os galegos estamos enfermos de espírito. E mentras o lar de Rosalía non se levante, Galicia non se levantará. Decir esta frase miña, empezar a salir os billetes de 1000 pesetas de todos os 300 ou 400 comensales que ali había, en ese momento, desde ese intre, saliu unha gran suscripción en pro da reconstrucción do lar de Rosalía. Despois de moitos anos á fronte do ballet galego, semellaba que Rei de Viana era un mito autóctono e intocable, unha vaca sagrada da cultura galega. Pero en 1990 atravesou o que pode ser o peor momento da súa vida profesional. A Deputación da Coruña, de quen dependía o ballet, decide prescindir dos seus servicios. O coreógrafo sentiuse expulsado do palacio onde reinou por décadas. A súa resposta non se fixo agardar. Principiou unha sonada folga de fame. A situación resolveuse favorablemente pro teimoso coreógrafo. Semanas despois, a Xunta de Galicia asumiría a titularidade e o ballet galego inicia unha nova andaina de sona internacional. Xosé Manuel Rei de Viana retoma a ilusión e permanecerá a pé de escenario ata o día da súa morte. A derradeira aparición pública do artista tivo lugar na gala de conmemoración do 10º aniversario da Radiotelevisión de Galicia, unha institución que él mesmo inaugurara 10 anos atrás. Dedicado a esta vida, ¿cómo se siente? Pois moi ben, síntome estupendamente como nos anos que comencei, co mesma ilusión, co mesmo entusiasmo e con as mesmas ganas de traballar por Galicia. Esta é unha obra que se fai con tesón, con vocación, con perseverancia, con moito rigor e moita disciplina.
Eu creo que a laboura que estou desenrolando co meu ballet está universalizando a lírica musical e coreográfica de Galicia.